Mari Quintero, fotógrafa, inda que decir fotógrafa sería decir solo unha parte pequena da súa vida e do seu traballo, porque ela, ademais de fotógrafa, é pintora, é empresaria, é unha muller innovadora, é unha muller cunha capacidade inmensa de innovar, de mellorar, de aprender, de estar constantemente aprendendo. De feito, a súa obra se pode resumir nunha frase que é a luz que alumea a vida. Ela empezou moi nova a traballar, con 15 anos empezou a traballar co seu pai. É verdad que é de unha familia de fotógrafos, entonces aprendeu o oficio xa, digamos, na contorna familiar. Empezou a traballar como fotógrafa destas do minuto, é dicir, iban polas feiras e facían fotos ali in situ, non? Pouco despois xa tivo estudo en Lugo, que a súa obra empezou a facerse en Lugo, onde tuvo unha exposición moi importante, e despois, por razóns profesionais, porque ela o conta así, con moito desparpaxo, moita alegría, por razóns profesionais se traslada a Vigo, porque consideraba que en Vigo tiña máis posibilidades económicas de salir para diante co seu oficio, que a súa profesión. Se traslada a Vigo e podemos decir que Vigo, que era a cidade a partir dos anos 50-60, en que se resume todo o desenvolvimento, todo o cambio económico, e todo o cambio político, laboral, etcétera, que Galiza vai a ter nos últimos anos da dictadura e despois xa máis pa diante a raíz da transición e de todos os cambios que Galiza sufriu nos anos 70, 80, 90 até hoxe, bueno, pois Mari ali no seu estudio captou todo ese mundo, todo ese dinamismo dese mundo, non? Tanto con fotos de estudio, sobre todo ela é retratista de estudio, e con fotos de exterior tamén fotos de exterior. Ela innovou, o sea, andivo polo mundo e todas as técnicas que iba coñecendo, todas as técnicas novas, ela as aplicaba no seu propio estudio. É moi gratificante e curioso escoitarlle todo o que nos conta de como facía os decorados, de incluso como pintaba e coloreaba as fotos. E agora, ela mesma, na súa casa e no seu estudio, nos mostrou a súa última paixón, que a súa última paixón é esta máis ou menos, é dicir, é pintar a partir de obxetos, ela é unha gran entusiasta das motos, pero tamén de outros obxetos, pinta con cores, con formas, de unha modernidade inmensa. Sobre todo, o resumo que se pode facer de Mari é que ela, a súa vida e o seu traballo están imbuídos de un espírito permanente de liberdade e de innovación. E hai que decir tamén que esa liberdade e esa innovación lla transmitiu aos seus fillos e fillas, porque varios deles tamén están nese mundo da industria e da innovación, inda que por camiños moi diferentes dos que seguiu a súa nai.